A resposta da Xustiza é clara, quedan desestimadas as medidas cautelares que bloqueaban a renovación da Mancomunidade do Salnés. Deste xeito, o órgano comarcal ten vía libre para convocar o Pleno de Constitución. Os populares solicitaban a súa parálise ata que non houbese unha sentenza sobre a posible ilegalidade da polémica votación en urna en Meaño para a designación dos seus vogais. Agora os 5 alcaldes socialistas exixenlle ao presidente en funcións que convoque o Pleno xa. Eu creo que esta situación xa non se pode dilatar máis. O presidente en funcións da Mancomunidade o que ten que facer é o que lle levamos exixido desde o mes de xullo, que convocar dunha vez o Pleno da Mancomunidade, que esta situación lle vai a causar persuizos á Mancomunidade, porque ten que estar gobernada. Durán evita dar unha data para celebrar ese pleno, tamén o alcalde de Vilanova considera vergoñento a forma na que o PSOE pretende facerse co control do organismo. Si se va a convocar, non hai problema. El tema é con que base ética se va esa votación. ¿Qué os parece si nosotros fuésemos ahora a comprar 4 concejales del PSOE de Villagarcía para a Alberto, que ganó las elecciones, quitarlo del poder? ¿Qué os parecería éticamente eso? O presidente en funcións pon o foco na parte do auto na que axuizamos as súas dúbidas sobre un posible caso encuberto de transfugismo indirecto. Van a pasarse todos sus códigos éticos por el foro de las inquietudes y van a seguir con esta operación de transfugismo en marcha. Los alcaldes del PSOE de esta comarca van a ir a votar a la Mancomunidad mirando por sus vecinos una operación corrupta de transfugismo. Pero o PSOE di que iso non vai con eles. É un problema do Partido Popular que ten que solventar o Partido Popular, que xa vexo que Gonzalo Durán xa mandou algunha indirecta ou directa hacia o alcalde de Meaño e xa sabemos a través dos medios de comunicación que hai un expediente aberto no Partido Popular, pero que a nos non nos interesa o Partido Socialista. O que nos interesa únicamente o Partido Socialista é gobernar a Mancomunidade. Tanto Meaño Independiente como o veciño que solicitaran a suspensión da elección de vogais no Pleno meañés anunciaron que van recorrer. Teñen 15 días para facelo, o que podería traducirse nunha nova demora na convocatoria do Pleno da Mancomunidade.